Antes de comezar a presentar as delegacións convidadas estranxeiras, non podía menos que dar o agradecemento, hoxe que estamos efectivamente de agradecementos e de despedidas, como é, tocou un poquinho antes, pois creo que é convite facelo hoxe, darlle agradecemento por todo o labor que ten desenvolvido e toda a herencia que me deixou a min e todo o que fixo para que a CIGA esté reconhecida internacionalmente, o compañeiro que precisamente ven andando por aí, Moncho Boán. Moncho. E pasamos, en primeiro lugar, a presentar a todas as delegacións aquí presentes. Ergueranse, os levantáis, para que a xente vos vexa, e vamos enumerando, polo tanto, unha por unha, por orden alfabético dos países do que proveñen. Da Arxentina, temos a CTA, a Central dos Traballadores Arxentinos Autónoma, Rubén Ruiz Trosero, coordinador gremial da CTA, membro do Secretariado Nacional e secretario xeral da Asociación de Persoal Xerárquico do Gas. Temos tamén presente outra CTA, a Central dos Traballadores Arxentinos dos Traballadores, Andrés Larisgoitia. Secretario de Relacións Internacionais. Do Brasil, está presente a CUT do Brasil, a Central Única dos Traballadores, que representa Yurimar Roberto de Oliveira Nonato. Secretario de Administración e Finanzas. De Cataluña, temos pola Confederación Sindical de Cataluña a Carles Sastre i Benlluri, secretario xeral. Está Carles. De Chipre, temos polo sindicato PEO a Pieris Pieri, que ademais tamén é representante da Federación Sindical Mundial, da FSM, na región de Europea. De Cuba, da Central dos Traballadores de Cuba, temos a compañeira Milagro de la Caridad, Pérez Caballero. Sí, yanquis non. Cuba sí, yanquis non. A compañera Milagro é membro do Secretariado Nacional e responsable dos asuntos económicos. Do Estado español temos os compañeros da USO, da Unión Sindical Obrera, Gerardo Román Iglesias, secretario xeral da Federación dos Traballadores de Seguridade Privada de Galiza, e Javier Souto Diéguez, da Sección Sindical de Securitas Seguridade. Gracias, compañeros. De Euskal Herria, polo sindicato ELA, está o compañero Adolfo Muñoz Sanz Chiqui, o secretario xeral. E Michel, responsable de Coordinación Navarra e de Inmigración. Polo sindicato LAF, Ivón Zubiela Martín, responsable de Saúde Laboral. De França, temos a Unión Sindical Solidaire, perdonádeme se pronuncio mal francés, veñen Nara Cladera, da Comisión Internacional, e Christian Maheu, de Sud-Rails francesa. De Guinea-Bissau, da Unión Nacional dos Traballadores de Guinea-Bissau,
Temos a compañeira María da Luz Pereira Imbali, presidenta da Rede Nacional de Mulleras Traballadoras. De Palestina, temos pola Federación Xeral de Sindicatos Independentes a Nitia Nagarayán, responsable de Relacións Laborais e Internacionais. Cristina Ventera. Pola PSFTU, a Federación Xeral de Sindicatos Palestinos, Rasem Albayari, asunto a Secretaría Xeral. De Portugal, os compañeros da CGTPEIN, Confederación Xeral dos Traballadores Portugueses, o compañero Xoao Barreiros, membro do Consello Nacional. Da Unión Xeral dos Traballadores está Catarina Tavares, responsable de Relacións Internacionais. E Bruno Teixeira, presidente de Xuventude Sindical da UGT. Do Sáhara Occidental, pola UGT Sario, a Unión Xeral dos Traballadores de Saguia el Hamra e Río Douro, temos a Vida Ud Alamir Bachir, aínda que todos o coñecemos por Casisa. De Suiza, polo SID, Sindicato Interprofesional de Traballadores, Jesús Gómez, secretario sindical responsable do sector terciario. Compañeiro galego tamén. Unha mostra máis da emigración galega en Suiza. Pola Unión Sindical Suiza, o compañeiro Xosé Manuel Abelenda, responsable de emigración da rexión Transjurán de Unia. Pola Federación Sindical Mundial, Artur Sequeira, membro do secretariado, e Kim Boix, secretario xeral do colectivo de pensionistas da FSM. E, como xa dixemos antes, o compañeiro Pieris Pieri, de PEO, tamén representa a FSM na rexión europea, e a compañeira Catarina Tavares, está tamén en representación da Confederación Sindical dos Países de Lingua Portuguesa, dos que a CIGA forma parte. Imos comezar logo coas intervencións de algunhas das delegacións. Lamentablemente, polo da limitación de tempo, non poden intervir todas. Ah, compañeiro de Colombia, disculpa, perdón. E onde te metín? Casi me esquezo de ti. Disculpas. Por Colombia, da Confederación dos Traballadores de Colombia, o compañeiro Jorge Adonai Espinosa Pérez.